Agora para formular a pregunta o señor Sánchez. Sí, buenas tardes, señor Tahoces. Usted forma parte de un gobierno que no solo hay políticas que agravan la situación de las personas de este país, especialmente las más desfavorecidas y gobernando para determinadas élites, sino que un gobierno fracasado. O sea, un gobierno fracasado porque durante estas dos legislaturas no solo que ideológicamente seamos diferentes, que fueron incapaces de afrontar os seus proxectos, e incapaces de llevar a cabo os seus proxectos, e incapaces de afrontar calquera dos retos estratégicos que necesita este país. O peor gobierno da historia da democracia deste país liquidou as caixas de aforro, non afrontou a necesaria ordenación territorial administrativa, o seu balance, unha fusión por legislatura, ou cesuras Cerdedo Cotobade, gran balance, o lácteo está peor que cando vostedes chegaron, por non nombrar xa a lei de acuicultura ou a xestión nefasta da sanidade pública, etc. Un goberno fracasado. Pero entre as grandes mostras do fracaso deste goberno está o fracaso no sector eólico. Polo efecto devastador que causou na economía nun sector que nestes anos de pinchazo da burbulla inmobiliaria e de crisis causada polo pinchazo da burbulla inmobiliaria financeira podía estar creando emprego e riqueza neste país, vostedes, que as súas decisións paralizaron e agravaron a situación. Vostedes, que as súas decisións, ademais das decisións tomadas posteriormente dentro do goberno do Estado. Cando vostedes chegaron, anularon o concurso, como aquí se dixo, aprobado no anterior goberno, no goberno bipartito. Desenvolveron o seu concurso. Clamaban pola ilegalidade do concurso do bipartito, utilizaron-o tamén electoralmente. E o tempo nos veu a decir que o seu proceder foi auténticamente chafalleiro e foi sumamente perxudicial para a economía do país. Unha sentencia do Tribunal Supremo declara ilegal a suspensión do concurso do bipartito por ocorrer en desviación de poder. E aquí, a pesar de que o señor Losada falou dunha parrilla de sentencias, pode haber 17 sentencias que digan que non, pero se hai unha no Tribunal Supremo que declara ilegal a suspensión do concurso do bipartito, é ilegal. Non é como intenta confundir o señor conselleiro dicindo que hai 17-1 ou 17-2. Non, hai unha que di que é ilegal e é ilegal. É dicir, xurídicamente esa resolución é nula de pleno dereito. Esa sentencia abre a porta a reclamacións de empresas polos gastos nos que incorren no concurso, pero tamén por lucro cesante, como xa está ocorrendo. Xa hai varias empresas que xa presentaron dita reclamación. É dicir, esta anulación e a ilegalidade desta anulación por desviación de poder pode costar moito diñeiro aos galegos e ás galegas. Tamén recentemente, como se acaba de decir e como é obxecto desta pregunta, o Tribunal Superior de Justicia de Galicia dicta unha sentencia onde se anula a resolución das valoracións do concurso Feijóo e ordena a retroacción das actuacións á fase de valoracións. É dicir, hai que volver a facer a valoración. Polo tanto, ábrese tamén a posibilidade de que volvan a recurrir todas as empresas e, ademais de ser un varapau a política do Partido Popular no sector eólico, que é o que menos nos importa, o varapau é para o interés xeral, o que ven a decir o contido desta sentencia é demoledor coas actuacións da Comisión de Seguimento do Concurso Eólico, a Comisión do Concurso Eólico, creada a partir da Lei 8/2009 e, polo tanto, da Consellería da que vostede forma parte. Considera que a resolución das valoracións resulta arbitraria e contrario ao principio de igualdade de trato. Unha comisión nomeada pola Consellería de Industria que non atendeu o cometido que se lle encarga na propia Lei 8/2009 que se regula o aproveitamento eólico de Galicia. Esta sentencia, polo tanto, ven a agravar aínda máis a situación dun sector aboca a un laberinto xurídico ao sector, vai haber novos recursos das empresas, hai que volver a valorar, hai recursos de empresas concesionarias e non concesionarias, e agrava unha situación dun sector que xa está totalmente paralizado e, repito, nun sector donde puidemos durante todos estes anos estar creando riqueza e emprego. Tamén anunciaron vostedes aí hai pouco unha modificación da Lei 8/2009 que diz que iba a desatascar o concurso. Me gustaría saber como desatascou o concurso esa modificación da lei que o único que facía era favorecer as adxudicatarias e perdonarles
cartos en caso de desestimento do concurso, como así fixeron algunhas. Por lo tanto, señor Tahoces, 0 megavatios instalados neste concurso. 0 megavatios instalados neste concurso. Ante isto e ante a situación a que levaron as súas decisións avaladas por sentencias judiciais, esta última sentencia o señor conselleiro dixo que iba a recurrir ao Supremo, eso é evidente, para ganar tempo. Para ganar tempo, a sentencia é demoledora e non vou entrar en pormenores porque se me acaba o tempo. A sentencia é demoledora do funcionamento da comisión. E ante esta situación, o primeiro que pedimos é que dende o goberno se asuma algunha responsabilidade política. Non sei se este balance a vostede non lle parece suficiente para que se asuman responsabilidades políticas. Despois me gustaría, por tanto, que valore a situación. Como a ver, que lle parece esta situación? Lle parece unha situación óptima, vostedes non tuveron nada que ver aquí con que non se instalara ningún megavatio, vostedes non tuveron ninguna responsabilidade en no xeito en que se procedeu a suspender o concurso do bipartito, etcétera, etcétera. E despois, por último, tamén me gustaría saber que plans de futuro ten este goberno para sacar o país deste laberinto. Que é o que van a facer? Van a teñen algunha proposta para esta situación de darlle futuro ao sector eólico neste caso e ao sector energético en xeral? Gustaríame que nos contestara ademais as preguntas que fixen que non estaban dentro da pregunta escrita. Moitas gracias.